transmission with a special report. Welcome to the No Pressure Program. Boas tardes, benvidos ao terceiro directo da Escudería Surco durante toda esta temporada. Boas tardes, Roberto. Boas tardes, Iván. Pois aquí estamos por terceiro sábado consecutivo intentando enredarvos un pouquiño pola tarde, darvos a coñecer, pilotos, copilotos, compañeiros, alcaldes e, bueno, un pouquiño de entretenimiento desta paixón que nos une. Hoxe vamos ter un programa do máis variopinto, do máis variado. Vamos ter unha persona que se dedica ao cronometraxe dos tempos da Escudería. Correcto. Que máis vamos ter, Roberto? Vamos ter a visita de dous grandes, como todos os que veñen aquí, dous grandes do motor, dous grandes do asfalto, que tamén corren moito, como decías ti a semana pasada. E como non, teremos a un alcalde dun dos concellos que nos leva patrocinado toda esta temporada. Empezamos xa! Meteron o vídeo xa? Avisai cando a metedes a sacades, que eu perdín aí, no pique. Ben, pois aquí nos atopamos unha compañeira e amiga da Escudería Surco, Bea Tato, boas tardes. Boas tardes, Roberto. Bueno, me imagino que algún xa coñeceredes, porque, bueno, xa noutros directos que fixemos, pois tamén entrevistamos a ela, pero, bueno, pensamos que é unha persoa que, pola súa experiencia que ten, non? E o seu dinamismo, pois, merece a pena entrevistar. Pois, se che parece ben, vouche facer unha serie de preguntas, Bea, a ver que tal nos sale. Con preguntas trampa, témolas gardadas. Cantos anos levas na Escudería, Bea? Que eu sei que son moitos, pero non sei xusto... Pois empecé no 2002, o sea, levamos 19 anos. 19 anos, o sea, que entrache prácticamente, fundache na Escudería, prácticamente. Non, pero bueno, aí estamos. Pero casi. Home, un ano antes de fundarse a Escudería, me imagino que estarías nos inicios, non? No arrancar desta... Como viche ti o arrancar desta casa? O arrancar desta Escudería? Que eu sei que foi complicado, porque cando empezas de nada é complicado, non? Contanos un pouquiño, desde o teu punto de vista, cales foron os inicios? Pois nada, os inicios foron duros porque o presupuesto era escaso e había que facer moitas cousas con moi pouco presupuesto. Pero nada, pouco a pouco entre todos, arrimando o hombro, con moito traballo, fomos sacando as probas adiante. Sí, me imagino que noites sin dormir, horas veladas... Sí, facíamos de todo, o sea, desde os bocadillos, de estar toda a noite cortando fiambre e barras de pan para ter para a xente, para a organización almorzar e despois, ao acabar os bocadillos, ir aos tramos e veña a montar e a seguir traballando todo o día. O sea que, bueno, isto... Eran 48 horas. Facía desde todo, claro, os bocadillos para a xente pola noite xa sin descansar. Imagino que un bocadillo non comeríades porque estaríades xa cheos, non? Sí, pero bueno, facíamos de todo.
Pois en 19 anos penso que desempeñaxe moitos postos ou... Moitos, pero bueno, no que máis tempo levo no control horario. En control horario, que falaremos del daqui a uns intres, explicando un pouquiño. Contanos un pouquiño, a parte de control horario, que si lembras algún dos postos que fixeche. Pois nada, as primeiras veces estive no parque pechado da Canuda, estuve no parque de traballo contigo un ano. Correcto. E despois sempre estive en control horario de parque pechado e agora xa levo moitísimos anos con control horario de treito. De treito. Que é o que máis me gusta. Gustache máis o control horario de treito que de parque pechado? Sí. Cal é a diferencia, Bea? A emoción. Sí, ¿no? O sea, se mirar, sobre todo se toca o primeiro tramo da mañán, que chega solo escutar os motores xa de longe e dices, que venga o primeiro. E esa tensión é o que realmente disfrutas. Que, bueno, os primeiros treitos, os primeiros anos, como sempre estamos preguntando aquí, algunha anécdota tendrás, me imagino. Que nos podes contar así, que che calara un pouquiño así fondo? Estes pilotos que cos nervios, primeiro tramo da mañán, que están deseando salir, que tal, dannos o carné, acto seguido arrancan, e nos co carné na man, a correr detrás, e cando se dan conta, deixamos o carné atrás, e así. Claro, porque entendemos que, bueno, o control horario é o segundo control que fan, non? O control horario salida do parque pechado e a continuación, pois, claro, ter que correr detrás deles. Vouche facer dúas preguntas, non personales, Bea, pero si do ámbito familiar. Eu sei que túa parella tamén é colaboradora tamén con nos, da escudería, e aparte que lle apasionan os rallies. Como se vive eso en parella no teu fogar, na túa casa? Pois nada, con coches por todos os lados, como podedes comprobar. Sí, a verdad que a casa está chea de coches de rally. Pero bueno, antes había cuadros que xa fui eliminando, pero quedaron os coches. Para deixar sitio para os coches. Bueno, pásame algo similar. Pois nada, tamén sabemos que tes dúas nenas, dúas fermosas nenas. Gustalle, siguen a línea dos rallies como papá, mamá, apartan un pouquiño? Eu penso que sí. Sí, non? Chámalle un pouquiño... Sí. Pero bueno, cando sean máis grandiñas. Bueno, pois nada, que che parece, Bea, si lle explicamos a todos os seguidores, como vos sabedes fixado, temos aquí dous cartéis de control horario, e se nos explicamos un poquinho en que consiste un control horario ou que significan estes reloxos, porque non deixan de ser reloxos, e quen mellor que unha persona que leva tantos anos aí, non? Sí, pois nada, intentaré explicar da mellor maneira posible, e nada, aí temos o reloxo amarelo, que o pomo sempre aproximadamente 25 metros antes do control horario. O sea, os pilotos teñen que parar ao chegar ao control horario e aí facer as súas contas para saber, porque desde que veñen do outro tramo ou do outro control ao noso, teñen un tempo para facelo. Entón, ao chegar o reloxo amarelo, para. No reloxo vermello atópase xusto no control horario. Eles teñen un minuto, poden entrar un minuto antes de un reloxo a outro, para o que está. Este é o preaviso e este o control horario está no reloxo. Claro, eu entendo que calquer equipo que chegue, como decías ti, vamos supoñer que no primeiro treito ven de parque, normalmente era parque pechado, pasase por asistencia e xa arranca po treito, non? Ten unha hora para cruzar o reloxo amarello, non pode cruzar antes desa hora, entendo, non? Non. Eles teñen un tempo, xa lle dan un tempo que é o tempo que teñen para enlazar un lugar co outro, e eles teñen que entrar no seu minuto. O sea, do reloj amarelo o vermello poden entrar un minuto antes, vale? E non sempre vamos a ticar cando eles nos den o seu carné. Sabes, se entran e non nos dan o carné, nos non ticamos, sabes? Os primeiros normalmente suelen baixar do coche, mira, pues nós temos os cronómetros en hora e se fijan máis, non? Pero esa é a cuestión de que eles entran, miran o tempo e durante o minuto poden ticar, imagínate, as 8:31. Pois poden ticar as 8:31 con 0,5, sabes, teñen 60 segundos para poder ticar. Claro. Sabes que moitos están aí xa a hacer o que queren ticar, sabes, tranquilo. Claro. Temos 60 segundos, non? Pero é como cando che chegan tres ao mesmo tempo, sabes, un que ten que entrar no minuto, outros que se retrasaron porque aquel percance Sí, claro, no camiño, nada, enseñan o carné o primeiro ticar, sabes, claro. Que ticamos no minuto e despois pois xa se curremos carnés, claro, temos 60 segundos, non é moito
Claro, entendo que o teu posto tamén neste aspecto é un pouquiño axudarlles e colaborar, non? Porque o que Claro, decimos, eu sei, bueno, tamén estive en algún momento en controles todo, algún que viña moi tarde e tal, xa gritando de lonxe, tica, tica, claro, por evitar penalizacións, non? Vale, entonces, lle colledes o carné, lle ticades, que hora lle pondes no carné? 3 minutos. Vea, 3 minutos que Damos teñen... 3 minutos para chegar a saída e concentrarse e adiante. Despois, ahora, dañan salida. Pero nos damos 3 minutos para... Que a saída está xa nada, 100 metros despois de vos, entendo. Exactamente os metros que están non sei, pero, bueno, que teñen un recorrido para estar, concentrarse e para adiante. Claro. Pois, mira, falando do reloxo vermello, vou contar un pequeno inciso, non? Que me chamou a atención varios, como comentei outro día, varios cursos de copilotaxe que fixen, non? Tú debes sabelo, que dentro do reloxo vermello a saída de treito rexen as normas de parque cerrado. Sí, de parque pechado. Bueno, que agora aquí en Galicia non se considera tramo pechado, pero para nós temos que chamar de alguma maneira, significa que están dentro. É como se neutraliza o tramo por calquera cousa, eles control horario, sempre teñen que indicar. Hai moitos que dicen, no, hai que neutralizar a tua volta. No, ti tens que confirmar que chegaches ali. O sea, nós temos que indicarle, damoslle a hora igual, os 3 minutos, e despois en salida, pois les dicen o que teñen que facer, sabes? Teñen que dar a volta porque non se pode ir polo tramo ou lle dan a ruta alternativa. Entón, pois, consiste niso, sabes? Que moitos pecan de que chegan ali e dicen, no, que está neutralizado, do volta. No, é que tens que indicar. Sabes? E nós, se hai sitio, depende da cantidad de coches que teñamos, se hai sitio, ben, e se non temos que ir ca mesiña, tiqui, para atrás, para deixar hueco. Entendo que se hai unha cola de 30 coches... Sí, nós temos que mover o control horario para que nos entren todos. O control horario vaise desplazando para que tiquen na súa hora. Na súa hora, claro, porque non poden penalizar en la que o tramo este neutralizado. Correcto. Porque se non tican, é que lle dicimos nós, é que penalizades. É obligatorio, sempre yo recordo, porque, a ver, os que levan moitos rallies o saben, non? Pero hai xente que o seu primeiro rally, porque todos os anos sempre hai algún que é o seu primeiro rally, claro. Pecan nese sentido, non? Entón lle dicimos, que teñen que chegar cos arneses, co casco e... Sí, xa, no teu control xa teñen que salir preparados como se fosen a tomar a salida do treito, non? Sí. Vale, pois nada, pouco máis que objetar, entonces estou mirando que divírteste andando coa mesa ao lombo. Non me divirto, pero bueno, nós somos os que nos temos que mover, sabes? Eles teñen moito a preocupación de cando cheguen e miran unha cola, sabes? O sea, entre que tens que mover a mesa, que tens que ticar, que tens que cubrir o carné, tens que ir para atrás, sabes? Entón, é unha cousa que non sabemos que temos que levar o reloxo vermello con nós, pero realmente... Espera, movedes mesa, ticadora e a pancarta. O sea, legalmente hai que mover todo iso. Madre mía. A ver, madre mía. Xa levamos o reloxo solar colgado, as ticadoras, a carpeta de tal, nos primeiros a mellor se o moves. Pero claro, despois chega un momento que a mellor é que non temos nin sitio para que non se dá nin tempo. Xa dice, pero que hai uns que se preguntan, porque hai moita xente que se sabe o reglamento ao dedillo, e me parece moi ben. Dícese que non estamos dous e non damos con todo, sabes? Un poquinho sí, pero hai veces que son metros os que te tes que ojalá que neste rally non se neutralice ningún, non? Pero bueno, son cousas que pasan, sabes? Son impredecibles, o sea. Sí, moitas veces eu lembro neutralizacións non por golpes, non, nin por averías, decilo así, senón por exceso de público ou por... Pode ser por moitos factores. Claro, calquer cousiña. Pero bueno, esa é verdade que é un dato moi importante porque nos chama a atención do traballo que desenvolve, non? Que moita xente, porque eu, cando era aficionado, mira que ben están estes aquí debaixo da carpiña, a sombriña, A ver, pero claro, porque nos gusta. Claro, pero bueno. Son un montón de horas, de levantarse moi cedo, de pasar horas ali, pero falo porque che gusta, non? Claro. Pero a ver, unha maravilla non é, disfrútalo. Pero cando se toca esperar a mellor 2 horas o sol, sin unha sombra, claro. É duro. E normalmente son 2 treitos por día. O sea, no rally soledes facer 2 treitos, non? Sole ser compaxinar, non? De mañán e de tarde. Sí. Bueno, pois
En principio, rematamos con Bea. Moitas gracias por acompañarnos esta tarde, Bea. Encantada. Nada, contamos contigo, que ahora sabemos que estás un pouquiño máis... deixaches un pouquiño máis a escudería, porque efectivamente, ao haber familia, hai preferencias, non cabe duda. Pero bueno, moitas gracias pola túa explicación, por acompañarnos esta tarde. Nada, podemos seguir contando contigo. Home, por suposto. Pois nada, amigos, en breves pondremosvos aí, entrará meu amigo Iván e... Bueno, recordarvos a todos que polos vosos comentarios, donacións, etc. Temos un merchandising para sortear gorras, camisetas, bolígrafos, tazas. Ademais de poder mercalo, tanto vía Facebook como nos locais que temos asignados aí. Faced os vosos comentarios a través do chat, vale? Entre todos sortearemos pues, un par de detalles, intentaremos respondervos as vosas preguntas, tanto nós como os nosos invitados, de acuerdo? Moi importante, o mellor comentario, regalo seguro. Efectivamente, o mellor comentario, regalo seguro. E prometemos contestar todas as preguntas que nos mandades, de acuerdo? ¿Preparado? ¿Listos? Pois ahora vamos. Bueno, pois vamos a dar paso ao piloto e ao copiloto que trouxemos hoxe. Que eu penso que son do ámbito de gusto nacional, son do ámbito de gusto nacional, non só galego, pero por sorte contamos con eles nesta nosa familia, e aparte que son veciños de aquí, do Carón. Por supuesto. José Calvar e Eva Costas, por favor. Hola. Moi boas tardes, José. Boas tardes. Muy buenas. ¿Qué tal? Hola, Eva. José. Hola, Eva. Por favor, tomad asiento. Eva xa é amiga das cámaras. Sí, Eva xa amiga Xa se das está cámaras. habituando todos os fins de semana. Bueno, ¿preparados para la entrevista? ¿Cómodos? Sí. Sí, Como en casa. como en casa, agradecese. Moi agradecidos. José, vamos a empezar por ti.
Mira, como foron os teus principios, os inicios como aficionado do mundo do motor? Como sacache ese formiguillo? Bueno, pues a verdad que descubrir ese formiguillo, o sea, en palabras é complicado, ¿no? Pero naceu solo, claramente, naceu solo. Non teño recordo de como, pero sei que desde moi pequeniño xa me empezaron a gustar os coches, non hai nada no ámbito familiar que os rodea iso, o sea, naceu a min, ainda é o día de hoxe que a miña familia non entende o porqué, nin eles comparten a miña idea, no? Sí, a miña pasión. Pero bueno, aí está, naceu daquelas aí por cando tiña 5 anos e sigue, e seguirá, supoño que hasta o día que non teña sentido común, xa. Eva, e tú, igual que José, unha vez que coñeciche a José ou xa tiñas a paixón de antes? Pois non, eu a paixón pois veume gracias a José. Sí que sou unha persoa que me gusta moito o que é tema de deporte, riesgo e iso, pero nunca tuve unha oportunidade de deixarme ir, non? Porque pois, na miña casa estábamos moi estructurados a X cousas e non te deixaban facer outras cousas que o mellor te quixeras, non? Era máis... Claro. Unha pregunta un pouquiño, xa vou facer directamente os dous, non? Bueno, como ben sabedes, a miña muller tamén é da escudería e Na casa Manduelo, Sí? Nada que objetar. Que quede claro, porque non sei o que me vai a preguntar, pero que quede claro que na casa Quede claro que Manduelo. na casa manda José. Ahora sí. Home, eu simplemente vos iba a preguntar como se leva iso de ser parella e ser equipo. Como se leva os erros, a tensión, esas cousiñas correndo. Nada, se leva, a verdade é que genial. Nós os dous compartímoslo prácticamente todo. Compartimos as cañas, os cocidos do domingo, as carreiras, as aventuras cos colegas, o sea, compartímoslo todo. O bo que temos, que desde sempre fomos capaces de separar moi ben o que era a tensión de carreira, o sea, o trance de carreira e quen lavaba a louza na casa, non? Claro. Entonces, bueno, sí, da bueno. Da bueno. Entón, Dice que te relaja, o sea, que o que iso... No, él dice, a loza la huevo, tranquila, o sea, decisión é dele, queda claro que é o que manda. no, o que pasa é que eu son mecánico e para que me queden máis impecables lavo a louza. Aproveitas para lavar a louza. E ti, Eva, como levas o de correr coa túa parella? A ver, eu levo moi ben, cada día dome de conta que é moito máis cómodo, vale? Eu compartir e saber todo, ter esa afinidade con José, pois é que xa sei o que pensa, o que vai facer, sei no todo, sabes? Cando compartir con outros pilotos é máis complicado, sabes? Poñerse na situación de un piloto cando non o conoces 100%, non? E a ver ese feeling, pois a verdade que dá un gusto. Iso é unha maravilla. Mira, José, como foi o tema de montar un coche a correr? Cando foi o momento que decidiche vou preparar un coche e vou salir a correr? Bueno, pois, a ver, eu a fiebre, como vos dixen, era moi pronta. Eu con 13 anos a fixen as miñas locuras. Había tido un Visa GTI de carreiras na casa, que dun chaval dali da zona que corría e o vendía, e un amigo comprou, e eu teño unha man, non sei canto, porque eu xa quería facer por aquela entón a subida a Gondomar, que había. Pero bueno, evidentemente meus pais, eu tiña unhas cortes cos animales, os porcos, as galiñas e tal, e meus pais estaban traballando, eu tirei as cortes abaixo, metín o Visa, baixei o portal e cando chegaron os pais toparonse todos os animales fora da finca. Madre mía, madre mía. Pero bueno, esa papeleta resolveina bastante ben que ainda vivo. E bueno, ainda esperei, sí, resolvíran. Cuidado, E logo, bueno, pasaron uns anos, eu empecé a investigar así con clásicos e tal, pero a mí iso non me chamaba para nada a atención, e ao final, alá polo 2005 compramos un 205 Rally e xa estaba medio montadillo, entón rematámoslo e para estrenalo o ano seguinte. Claro. Containos un pouquiño, porque, bueno, a entrevista é Escudería Surco para o Rally Sur do Condado. Gustaríanos que nos comentades cales foron os vosos debut no Surco, no Rally Sur do Condado. Bueno, non sei
sei, aí Bueno. fala a jefa, mira. Pois, o noso primer debut de rally pues, foi no sur do condado, como piloto popular. O sea, empezastes no noso rally. Sí, no ano 2006. O sea, que aparte de facer bons rallies, tamén facemos boas parellas. Buenas parejas, sí, sí, sí. Muy sí. bien. Un caos de rally para nós, Sí, o que nos comentaba antes Bea, ¿no? Que os primeiros rallies dos que empezan sempre suele ser Foi un un poquinho... caos, pobrillo, ben este de verificar, vivo hasta chorando, decir, pero que pasou? Que non me enterei de Facía nada. moito calor no vosso rally daquela. Sí, bueno. Facía moito calor. E a verdade é que se nos complicou de unha maneira aí mecánicamente o coche, claro, despois de pelear tanto, son destas que botas esa cantidad de horas inmensas para decir, vou ao rally, disto que se traballaba estas tantas de mañan para ir ao rally, pois dice que esti, non pode ser. Viu a verificar, romper os asuntos de culata, estuvemos toda a noite reparados, bueno, moralmente destruídos, todo, para salir a correr, que sabíamos non había onde planificar, non había onde nada, sabíamos que iba a facer moito calor e non iba a aguantar todo o rally, non? E nada, pois, oye, non aguantou. Non debo aguantar. Bueno, pero supoño que algunha anécdota tenedes boa do sur do condado, algo que recordedes con cariño. Sí. Eu recordo unha que foi o meu último sur do condado. Bueno, último nunca se dice penúltimo. Penúltimo. Foi o meu penúltimo sur do condado, que Eva non viña comigo, pero estaba de boa aficionada na cuneta, no tramo Salvaterra, con 15 amigos, intentando facerme un calvo todos, e eu iba así, boa, e non olvidei. Pero démoslo todo, Eles déronlo todo. Alonxados nun campo, eles déronlo todo. E cando, claro, estuveron comigo todos ilusionados, porque xa o había visto, non me enterei de nada. Non visto nada. Iba no Panda 60, polo menos non me enterei. Eva, algunha anécdota que teñas tú do surco? A ver, eu anécdota. Sí, de botarme unha bronca boa. Pero, porque eu non o quería facer con mala intención, estábamos facendo moi bo rally, ca mala sorte de que se me desclipou O arnés. no tramo de Puntareas. No. Era Salvaterra. Salvaterra. Era Salvaterra. Cerca de meta, baixada esta así, infernal, que hai por aí abaixo. Baixada, Claro, caramba. él sabía que algo me pasaba, ¿no? Eu decía que non me pasa nada, que tal, pero que che pasa, que che pasa? Eu decía, Dios, non sabía como dicir, e dixe, que se me soltouse un arnés. E dije, pero xa está, pero que me pasara? Non clipara, pero desclipaba, non era capaz de... Creo recordar que fixéramos un noveno scratch, Sí, no tramo, sí. creo recordar. É que estábamos facendo E, tan e salimos no tramo e nada máis salir, vexo que ela empeza a pelear con algo. Na saída ou Na saída, o sea, no sí. kilómetro 1, sabes? E pregunteille, que pasa? E ela, non pasa nada. Eu seguí, e vin que seguía peleando con algo. E que pasa? Non pasa nada. E na mitad de tramo, íbamos a toda hostia, e xa me dinte conta o que pasaba. Moi esta. Entón, baixei un pelín o ritmo e díxome, xa está, dino por feito. Pensei que clipar, que solo me clipou un. É mentira. O outro non me E lle clipou. rebotei unha bronca e dixen, jamás me fagas iso. O sea, É certo. prefiero facer de un primeiro a un último de cabeza, pero orillo, te atas e sigo, sabes? Claro. Non me fagas iso jamás, porque se teño un accidente, e por desgracia, vexo que lle pasado por irme a la tabla, e que me cae o chan, e se non me fagas iso, ostras, pasando mal naquel momento. Si, a ver, son o que falábamos, errores mecánicos que xurden, non? Sí, ela estaba perfectamente atada e iso foi que cando salimos notouse solta. Sí, Claro, foi- claro. Agora que algún non clipou ou non clipar un dos 6 ou Sí. non clipar un dos 6 soltanse. Pois pasou iso. E logo, claro, va tan apretada, tan xusta, que non, a tensión e todo que le va pasando todo abrechado que agora Claro, sí. de cantar e tal. Foi... Temos unha pregunta de Andrés Bucarín e Marcos Gómez, que queren ver o equipo Calvar correndo no sur do condado. Mirarémolo? Bueno, eu espero que sí. Eu espero que sea máis pronto que tarde. Gustaríame que fose este ano. Gustaríame intentalo cun coche gañador. Encantaríame salir neste rally. Bueno, encantaríame salir no Marbella.
pero gustaríame salir neste rally cun coche que pudera optar a, non sei, a un top 5, un top 10, ou, bueno, un top 1, non, pero iso xa é algo inalcanzable. Bueno, ¿no? nunca se sabe. Pero Nunca se sabe. espero que sí, que sea pronto. Mira, vale, te gustaría salir con outro coche, ¿no? Perfecto. Pero tú sabes que a nós, o que nos guste é o Marbella, digo xa verdad, o sea, eu acórdome, pois, os primeiros anos, ese, cando falabas do noveno posto no tramo de Salvaterra, eu non miro o tramo no rally, pero cando me dixeron os postos, o primeiro que dixen foi, ojo, a ver se vamos ter un problema, porque un Marbella, perdón, pero a miña opinión, un Marbella no noveno posto, algo non vai. Pero, macho, estás aí. Que ten ese Marbella que nos engancha tanto a todos? Porque, digo xa verdad, o sea, é un coche que creo que lle temos cariño e os tempos están aí. Peleaste con coches moito máis potentes. Bueno, naquela entón non era un Marbella, evidentemente iba a facer daquela un noveno posto con Marbella era imposible, non pero bueno, é certo que o Marbella ten algo que engancha a min como piloto e ao aficionado como bo aficionado. Sí. Porque isto é como se vas a unha festa de pueblo e hai a charanga de toda a vida ou teis unha orquesta moderna que o dá todo, non? Nós, ao fin e ao cabo, somos dúas persoas xóvenes dentro de un coche antigo que xa daquela funcionaba e atraía moita xente e hoxe sigue sendo, non? Entonces, pois, unha vez que nos sentamos ali, dámoslo todo, como se nos estuviéramos xogando rally, ao final facemos últimos, pero nos dá igual, o sea, que a sensación é a que nos levamos para casa. E iso a xente gusta, o sea, a xente que está na pé, na cuneta, gustalle, A verdade que sí. gustalle moito ver iso de fora, non? Vou contar unha pequena casualidade que me pasou na miña vida un día traballando nunha obra alá en Sende, por alá. Mirei unha casiña de pedra moi chula e loceume algo rojo. Ya chegueime ali, mirei como 8 ou 10 Marbellas. Digo, madre mía, 8 ou 10 Marbellas, Un concesionario oficial. Depois resulta que estaba traballando na casa do pai de Eva, depois cruceime con eles, e foi cando levabas unha carrocería. Por que me gusta tanto unha Marbella? Pois algo ten que gustar, porque, madre mía, Sí, é unha locura. Bueno, a ver, eu toda a vida fui un buscavidas, eu seguirei sendo toda a vida, porque é a única maneira de intentar sobrevivir neste mundo, ser un buscavidas, ¿no? O sea, con respeto e sin meterse en líos raros, pero ser un buscavidas é primordial, de primeiro de GB. Bueno, pois iso sempre o heredei de antes, de xa de ter bicicleta de neno e buscar unha vida cas bicicletas tiradas, pois aquí pasa un pouco mesmo, non? Este coche é un coche que che permite, gracias a Dios, andar por aí de buscavidas do que nadie quere collelo ti, de que iso unha chatarra traela para casa por 100 euros de tal, é o que me dá o margen de disfrutar, non? De que sei que si choco, hai na casa. Claro, hai repostos. Claro, entonces aí ti miraches 9 ou non sei cantos Marbellas, e hoxe creo que xa hai máis. E non pararei hasta encher a finca, porque é así, o sea, a miña idea xa é retirarme no Marbella. Así que, o que dure. Pois o certo é que sabemos de boa fe que sodes buscavidas, xente de dormir na furgón, moitas veces. Containos, Eva, un pouquiño que plans tendes para, si evidentemente a pandemia do COVID nos permite, que plans tendes para 2021? Tendes algo en mente, algo claro? A ver, algo en mente hai. Si se pode contar, claro, intimidades. Todo non se pode contar todavía. Pronto se declarará xa o que temos pensado, pero bueno, o que sí non temos pensado é seguir un campeonato definido como estábamos seguindo hasta ahora. Vamos a tratar de facer X probas que non fixemos nunca, por culpa de coincidirnos con Radio do Campeonato de España, e que temos moitas ganas de ir, porque son rallies que xa nos levan xente comentado, joder, poder vir ao noso rally, que están moi ben e tal, e bueno, un pouco esa idea este ano que estemos de... Pois nada, desexamos moito ánimo, que salga todo ben e... Mira, temos unha pregunta de Marcos Gómez, que pregunta, e o samba pa cando? O samba pa cando? E o samba para cuando? Bueno, pois o samba é un proxecto que xa hai anos que existe. Empezamos a traballar eu máis un compañeiro meu, o coche é dun compañeiro e meu, fixémolo entre os dous. Bueno, pois este samba era con idea de facer algo parecido ao coche de Manuel Mora, así un coche moi potente, moi rápido.
pero bueno, o tempo non o permite, non? Ao final, pois, fixemos así un invento que parecía que podía valer. A ver, intentaremos estrenar en algún estilo Legend, tipo o Valdespachego, bueno, como é, Nayo ou algo similar a iso, porque me dá o margen de fallo e error, non? O sea, de chegar e que se o coche falla, volver a reenganchar no seguinte tramo e así, porque o coche creo que vai ter moi pouca fiabilidade, porque se fixo con poucos medios, bueno, pinta ben, pero casi lle vou dar esa tolerancia. Un rallimista, Sí, menos, sí. podría. Pero bueno, tamén será este ano, supoño. Mira, xa que vas a facer varias probas, como crees que se presenta o Campeonato Galego de Rallys este ano? Bueno, a ver, eu penso que o Campeonato Galego este ano vai ser casi como sempre, non? Vai ser un campeonato reñido, porque por sorte ou desgracia temos uns dos mellores campeonatos de regionales de España, non? Entón a xente, por moito que se indigne de eu marcho para non sei onde, eu fago non sei que máis, bueno, na casa non o temos tan mal, quero dicir, vos, como escuderías, todos vos incluyo, facedes uns rallies alucinantes, rallies grandes, rallies exigentes, este é un rally super exigente, é un rally do nacional, casi calquer rally do regional é un rally nacional de aquí de Galicia. Entonces, bueno, a xente ao final acaba entrando en razón de que aquí hai bon nivel, aquí se disfruta moito das carreiras, e eu penso que vai ser un ano como moitos outros de reñido, non? Tanto na cabeza, como nas copas, como en todo en general. Penso que vai volver ser un bo ano dos rallies. Cambiando un poquinho de tema, sí, quero che facer unha pregunta. Para min hai un rally que eu, como vos comentaba os primeiros días, acaba o surco e a semana seguinte xa estamos pensando no surco do ano seguinte. Eu teño o defecto o privilegio, bueno, como suele decir, de que acabo o Dakar e estou esperando que cheguen as Navidades para que chegue o próximo Dakar. Son un yonki do Dakar, sinto dicilo. Eses 9 días... Eses 9 días, che recoñezo que en no seu momento comprei unha televisión para poñerme no salón, porque se miña muller por un lado, meu neno por outro, non quero velo Dakar. Eu comprei un sofá e logo non pude sentarme nel para mirar. Esa é a miña pregunta. Para min o Dakar é unha, bueno, está definida a proba máis grande de todo o mundo. Como viviche tú, que temos aquí a un copiloto do Rally Dakar? Dakariano. Un dakariano. Bueno, pues igual que o vesti desde casa, pues o sintes dentro, non? O sea, Correcto. eu igual, eu levaba muitísimo, eu son un sufridor nato, eu canto máis sufro, parece que máis me gusta, non? Claro, o Dakar me chamou a atención hai moitos anos sin ter nada de idea de rally rally, que é unha disciplina moi diferente a nosa. O día que se me presentou a oportunidade, o sea, nin o pensei. Logo estaba cagado, evidentemente, Sí, bueno. pero nin o pensei. E como viví, cada día quería outra etapa máis. Quero dicir, cada día me estaba, o pasaba moi mal, pero a mesma vez me enganchaba o doble. É algo incomprensible, porque estar todos os días co casco posto, día tras día, mirando unha salida dun tramo, pensando no que che vai pasar en cada tramo, o sea, pensando, imagínalo, dices, Dios mío, volverei a chocar, volverei a romper, o sea, unha etapa que che pode chegar a durar 12 horas, non hai nada na casa que te poida facer a idea diso. E bueno, un ganchome dunha maneira que morro por volver. Nos de feito, bueno, hai xa bastantes anos que nos gustaría ir os dous ao Dakar, pero en moto. Creo que se te había comentado. Sí, habíamos falado de Sí, eso en alguna ocasión. eu o Dakar o miro sobre todo en moto. Por qué? Polo que che digo, porque eu sou un auténtico sufridor, encántame sufrir, e a categoría das motos é a máis A máis dura, a máis máis exigente. castigadora. A nos apasionanos muitísimo o motocross, o motoenduro, o moto de campo, como queirades chamarle, e aí nesa disciplina penso que é a máis... Espero que algún día podamos estar aí na... O gallá. A ver. Eva, que pensache cando José chegou a casa e che dixo, cariño, que me voy a Dakar? Pois, joder, a verdad que me alegrei un montón. Eu, a ver, con quen iba, que era con Juanma, un bo amigo, dixen, me hace prepararte psicológicamente porque vas a morrer.
Pero sí que, a ver, me alegré un montón, porque digo, mira, qué guay que podes ir, aproveito, o sea, non desaproveites esa oportunidade, vai, proba, mira, e así xa me explicas a mí como é para facer. Bueno, mandáchole da avanzadilla. Eu xa quería que fuera para decir, bueno, isto é así, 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 vale, vamos a poñarnos o lío. Bueno, pues vamos a meter un vídeo e volvemos con esta pareja, ¿de acuerdo? Bueno, pues seguimos con José e con Eva. Vamos a facervos unhas preguntillas un pouco máis personales. Vamos xogar. Vamos xojar, aí está. Xa que sodes parexa, Pues tanto espera. vamos xojar un pouco. Mira, cal dos dous se pon máis nervioso antes de salir a correr? Bueno, podemos decir que igual, a veces un 50, ¿no? Sí. Normalmente salimos bastante tranquilos, pero se cundo pánico, igual os cunde mamiña, mañá cunde a él, o sea, igual podríamos decir un 50, depende do que nos xoguemos. Claro. Estades compenetrados Claro. hasta neso. Sí, depende do que nos xoguemos. A ver, si que teño que decir que eu cando me poño máis nerviosa é cando me veño facer unha entrevista ou algo, aí xa non me... aí eu bloqueo. No, ahora se fue a gallega, se pasó. Sí, bueno, Ahora se Nada, aí teño que decir que José ten máis altura. nada que ver co canal de YouTube de Surco, pero bueno. Eva, Con este máis caseiro me... confésanos unha cousa. Queremos que nos diga a verdad. Obedece as notas ou fai o que lle dá gana? No, cando por fallo de o mellor pois entrenar pode haber fallo de ui, baixa un aí que esa creo que arriscamos demais, sabes, hai curvas que, claro, ti vas anotando unha velocidade e logo cando corres aparecen outras ou a meteorología pois Variaos. os treitos. vai cambiar, entón, pero non é remedio que anotarlle ou vais a abrir ou vais a abrir unha. Mira, cal foi o primeiro rally no que abandonastes? Os dous correndo no coche. O primeiro que abandonastes. O primeiro foi surco, Foi Surco. Vaya, no tramo de agua. hai que falar co realizador que non volva a facer estas preguntas. Sí, o primeiro, o primeiro rally xa foi o abandono. O da culata. Segunda e culata. Xa foi o surco, foi o primeiro. E contamos moitos anos abandonando hasta que se topou unha estabilidade. Eu vexo moitos vídeos de vos, cada vez que vades a un rally, pois sempre procuro ter un momento para pegarlle un ollo a YouTube, e sinceramente a min, desde aquí, desde a casa, desde a tele, dame medo. A min dame medo mirarvos pasar a veces algunha pasada. De vos os dous, dentro do coche, quen é o que pasa máis medo? Si é que pasades medo, claro. Eu O mellor xa do, por supuesto. evidentemente non, penso que os dous opinamos exactamente o mesmo, vou falar polos dous, pero eu creo que canta máis chicha miramos, máis nos gusta. Sí. Canta máis chicha de chegar á meta de algún tramo e dicir, ali vai a zapada. Perfecto. Iso molounos, sabes? Iso molounos. José, supoño que o día do rally con toda a presión, con as ganas de correr, de acabar aí arriba, terás algo, que sei, algunha manía, por exemplo, unha comida preferida. Eu o día do rally teño que comer pois un bocadillo de salchichón, algo que mira, teñas. é unha manía que teño das carreiras entrar de cu sempre cando me sento no coche. Sempre. Eu nunca entro así. Eu sempre entro así. Me sento.
No sé por qué, coñen esa costumbre y ahora meteuseme na cabeza, mira que non son nada de manías. Non son nada. A mí dame igual comer peixe con chuletón. Suelo comer moi pouco, o día unha carreira, pero esa manía a levo pensado moitas veces. De cando entro, despois o penso e digo, joder, sempre entro e non sei por que o fago. Non sei se é polos arneses para vestirme ou polo gesto do casco para non chocar ca cabeza. Coñen esa costumbre e sempre entro de cu. E ahora, se algún día vexo que vou entrar de frente, digo, non, vou entrar de cu. Vou dar a volta, non vai a se lo demo. Sí, sí. Pois a mesma pregunta che vou facer, Eva. Tes algunha manía, algunha comida preferida? Tiraste de cabeza, neste caso, asiento. No, a verdad que, mira, sí que tuve que eu decir asistencia. A mí non fai falta patatillas de nada, pero patatillas, necesito patatillas saladas, porque necesito salado. Dijo, pero ahora se me acabou a mí o tema das patatillas saladas xa. Pero sí que era algo que eu decía, necesito sal, non necesito dulce, eu necesito sal. Estou me dando conta que este é unha parella e un equipo que o que saia, que chove, que chova, que vamos de dos rodas, estar ben, si ve, tira, dar. Pero vamos a ver, xa que se levantan ben, vamos a ver se algún rally cambiaría desde posición. Pues mira, José, tu experiencia es a ter de copiloto. Eva, pues vaya casualidad que sin querer viñámoslo falando polo camiño, Júromelo por Dios, sin querer. Sí, bueno. Porque viñamos apurados, viña ela conducindo, viñamos por unha zona de curvas rápidas, e dixen, a verdade que tiñamos que probar, Porque eu creo que, a ver, eu sou moi competitivo, cando me sento e me centro a facer o que fago, nin insisto nin padezo. Ela tamén a teño por unha tía moi aplicada, e creo que podíamoslo pasar guai, o sea, vámonos ter que plantear unha carreira, Anima, Esteban. Sí, eu de cabeza, vaya, tengo ¿Sí? ganas. Sí, que eu de copa está ben, pero conducir, bueno. Bueno, logo igual sale unha anécdota de que a pilota abandonou o copiloto na mitad do Botón no do coche, eu non non? prometo nada. José, Eva, moitas gracias por vir. Sabedes que sodes unha parella moi admirada en toda España, moi querida dentro da escudería. Darvos as gracias por levar esa pegatina de Surco por todo o país español, sempre lucíndonos, sempre orgullosos de nós. Moita sorte, que vos haya moi ben e digo en serio, se vos quere de corazón. Moitísimas chicos. gracias. Eu quero, bueno, darvos enhoraboa a todos os que estáis aquí presentes, porque poucos fan isto, poucos de fora poden ver todo o que facedes vos, todas as escuderías, sobre todo pequenas, que non vivides disto, que vos sacrificades día a día para sacar un rally adiante, agradecervos moito todo o que facedes, e bueno, que sigades así sempre, que sepades que vamos a levarvos con nós sempre, o sea, vamos a estar por todos os lados representando a escudería Surco e estou segurísimo de que vas a estar super contentos disso. E nos orgullosos. Gracias. Moitas gracias, rapaces. Un pequeno vídeo e continuamos.
Bueno, seguimos. Ahora neste momento vamos traer a unha das persoas que está involucradas no sur do condado dun dos concellos que máis anos leva con nós, apoyándonos a nivel humano, sobre todo a nivel, bueno, que o surco é parte del pueblo. Ele é Horacio Gil, alcalde de Arbo. Boas tardes, Horacio. Boas tardes. Benvido. Moitas gracias pola túa asistencia a este directo da Escudería Surco. É un gran placer. Un placer é meu de participar e de estar aquí compartindo este momento con vos e con todos os seguidores que tendo, bueno, que son moitos, e a verdad que magnífico traballo que está facendo a Escudería Surco. Moitas gracias por esas palabras. Horacio, cando empezaste ti a colaborar co tema do surco? O sea, xa unha vez metido no Concello, hai que dicir que eu se conocía da época do alcalde de Rivera, o cal lle mando un saludo moi especial porque foi o primeiro alcalde de Arbo co que fomos falar con él, sempre estuvo pa nós, sempre nos apoiou, eu teño un cariño especial a él. Pues, como foron os teus inicios? Bueno, a verdade é que Manolo é un gran amante do deporte, o sea, lle gusta moito todo tipo de deporte, e, bueno, eu en esos anos que compartín goberno con él, pois tiña responsabilidade da área deportiva, e bueno, pois, efectivamente, pois, é un placer haber contribuído a que o rally do sur do condado se consolidase como unha das probas referencia do mundo do rally, non só a nivel de Galicia, sino incluso xa a nivel nacional, porque, bueno, está considerado un dos rallies con un altísimo nivel de organización, por lo tanto, moi valorado por todos os aficionados, ¿no? Bueno, ahora teño a oportunidade de fai uns anos como alcalde, pois tamén seguir en esa misma línea, apoyando, e así seguiremos, porque, bueno, consideramos que merece a pena, que é unha oportunidade tamén para toda a afición de Arbo de seguir medrando no mundo do automóvil, e tamén é unha oportunidade, pois, esos tramos que discurren polo noso concello, pois de pôr en valor, pois, en este caso, pois tamén pois os grandes recursos que ten Arbo, non? E que é a oportunidade para que todos esos aficionados que veñen a ver os tramos, pois moitos deles pois veñen a Arbo por primeira vez, coñecen a vila, pero tamén, pois, con toda a presencia mediática que ten o rally, pois contribuye insisto, a pôr en valor todos os recursos do propio concello, non? Hai vidilla, nótase que hai vidilla a semana do rally, o día do rally, hai ese gusanillo en toda a afición, pois nos días previos, pois nos entrenamentos dos pilotos, bueno, coñecendo o tramo, hai a oportunidade de compartir momentos tamén ca propia organización, cando está preparando, señalizando todos os tramos. Bueno, pues, evidentemente é unha semana intensa, moito máis intensa evidentemente nos días, no día ou nos 2 días onde o rally pois se concentra todo, toda en ese suele ser un fin de semana, en esa fin de semana, ¿no? He de dicir que fai 2 anos, cando foi o último sur do condado, fixemos o tramo de Marques de Bizoja polas bodegas, fomos por Cabeiras. Innovador. Estivemos na praza do Concello, estivemos contigo, puxemos a pantalla. O sea, sí que se ve, como dices tú, de que empeza a haber movimiento, que hai vidilla en Arbo, que Arbo ten vida. Pero, non sei, alguna idea que tú teñas de que esta escudería pode facer polo teu concello? Algo que tú digas, pois eu creo que esta xente podía botarme unha mão en facer algo, non sei. Bueno, eu evidentemente valoro moito que a escudería teña en conta Arbo para nos seus metido entre os tramos da edición de cada ano, pero valoro moito pois que o traballo da propia escudería, ese traballo de concienciación da propia afición,
responsabilidade, de implicación na seguridade, da prudencia, e tamén, evidentemente, pois, podría ter moito valor, sobre todo para os máis cativos, pois, eses pequenos circuitos cerrados para enseñar pois, as normas de tráfico, a seguridade, non? É dicir, todo o que é a formación dos propios cativos, non? Dos propios nenos, a través dos colexios. Bueno, nós tivemos a oportunidade de colaboración ca Dirección Xeral de Tráfico, pero bueno, neste caso que temos aquí tan preto no propio Condado do Surco, pois seguramente iniciativas deste tipo, de concienciación, de ensinancia, de formación, pois serían moi interesantes, baixo o meu punto de vista. Mira, o fin de semana pasado estiveron aquí dúas alcaldesas, Marta e Loli, a de Sanceda e a de Salvaterra, e dixéronnos o mismo, vale? Non che podo, sabes que nós, cando damos unha palabra, está. Non che podo garantizar. O proxecto está encima da mesa. Desde o sábado hasta hoxe, estivémoslo falando nunha reunión, e sí que temos unha idea de intentar nos concellos, pois, axudarvos a darvos unhas clases de seguridade vial pos cativos.